aquí en Galicia hai unhas horas, dende a Consellería de Medio Rural, se reunía co sector. Que saiu desa reunión? Que se está facendo aquí agora mesmo, Bernardo? Pois a Xunta, Rocío, anuncia que vai reforzar a vixilancia, sobre todo no transporte por estrada, aínda que polo de agora non explicou como serán eses controis. Medio Rural pide calma e lembra que as granxas intensivas están ben protegidas polas medidas de bioseguridade, pero admite que o maior risco está nas granxas en extensivo, onde os porcos viven ao aire libre e teñen máis contacto co exterior. O sector porcino, pola súa banda, a través de Fegapor, reclama un plan de continxencia propio para Galicia con medidas claras por se hai que pechar zonas ou mobilizar máis veterinarios, por exemplo. E alerta de que é urxente actuar contra a sobrepoboación de xabarís, un dos principais vectores desta enfermidade. Se nos fixamos no caso de Cataluña, por se chegase a aplicar aquí algunha medida similar, ali xa están a aplicar, xa funciona un plan moi estrito. Divide o territorio en dúas zonas, como podemos ver, unha zona infectada, onde se proíbe a caza e mesmo actividades como o sendeirismo ou a recollida de cogomelos, péchanse pistas e colócanse valados para crear un cordón sanitario, sería esa zona azul, e de redor está unha zona de vixilancia, onde a caza pasa a ser caza sanitaria, porque hai que reducir xabaríns, analizar todas as pezas abatidas e buscar animais mortos no monte. Mesmo hai despregados efectivos da UME para axudar a controlar este gromo. E a norma máis importante, se aparece un xabaril morto, non se toca, hai que avisar de inmediato as autoridades. Polo de agora, aquí non se contemplan medidas tan severas, mentres o sector contén o alento ante unha infección que deixaría perdas letais, Rocío. Sí, así é, aquí o sector mira con ollos de preocupación para Cataluña. É certo que non temos casos positivos, pero sí temos medo real. Por iso nos quixemos vir aquí a Silleda para falar con Pablo, portavoz do sector. Moi bo día, Pablo. Bo días. Como está de saber esta situación aquí en Galicia? Bueno, con moitísima preocupación. Nos ahora mismo, a corto plazo, xa o precio de Lérida onte nunha mesa extraordinaria xa baixou 10 céntimos, estamos por debaixo de costes de produción, e para as próximas semanas a situación é moi preocupante. Un atasco total nos matadeiros. Claro, porque a corto plazo, como está a situación? A ver, a corto plazo, aquí en Galicia pues, hai xa industrias que teñan pedidos de Xapón e Corea do Sur, e no caso de Xapón xa cortaron directamente os pedidos. Tamén Galicia ten un mercado moi fuerte con Portugal, e as industrias portuguesas tamén exportan a Xapón. Entonces, a corto plazo, hai unha saturación total do mercado por este gando que queda en Galicia. E que pasa co prezo, agora que moitos países están pechando o grifo ás exportacións? O precio prevese que vai a baixar nas próximas semanas. Estamos moi pendientes das negociacións do Ministerio. Esperamos que nas próximas semanas consigan desatascar esas negociacións que teñen sobre todo con Xapón e con México para que acepten a regionalización e que se volva a reactivar un poquinho o mercado. Hai explotacións que están producindo xa por debaixo de costes, non? Sí, a ver, esta situación cóllenos no precio máis baixo do ano. Estábamos a 1,30, o precio e a 1,30 xa estamos prácticamente en costes de produción. Ca baixada de onte de 10 céntimos xa estamos por debaixo de costes de produción. En as próximas semanas esperamos que siga baixando. Claro, que chega no Nadal, non? No momento no que esos prezos do porcino baixan. En Dinamarca tomáronse medidas especiais. É certo que estamos a falar dunha península, pero é viable tomar ese tipo de medidas en Galicia? Bueno, en Galicia, en Dinamarca, teñen unha situación moi especial porque puxeron 100 km de valla e conseguiron deixar aí a peste, pero claro, en Galicia é totalmente diferente. O que sí que podemos facer en Galicia é reducir de maneira drástica ao censo de xabaríns, que para nós é o máis preocupante ahora mesmo. Creemos que se entra en Galicia non vai a ser por xabaríns que veñan de outras rexións, senón porque se poidan contaxar comendo de basureiros ou de contedores nas cidades. Pois, Pablo, moitísimas grazas por atendernos. Xa ven que o sector está extremando as medidas. De feito, non estamos ás foras, non estamos dentro dunha explotación, pero sí extremando todas as medidas de precaución, compañeiros.
Extremando todas as medidas, aínda que todas as miradas están postas agora mesmo en Cataluña, concretamente na provincia de Barcelona. Temos a comunicación co Manuel Martínez, presidente da Mesa Galega pola Caza. Que tal, Manuel? Moi bons días. Nestes momentos temos nada menos que a UME, o Exército, botándolle unha man aos cazadores para conter o xabaril. Cantas veces temos falado aquí, Manuel, da importancia de facer algo con respecto aos problemas que podía derivar da sobrepoboación de xabaril, non? Bos días, Rocío. Pois a verdade é que lamentablemente era algo que se viña anunciando, algo que, a pesar dos pesares, era moi previsible, porque a peste porcina estaba xa en casi toda Europa, e ao final pois chegou. Agora que chegou, a situación lógicamente mudou. Compartir en primeiro lugar a preocupación do sector do porcino, porque en este caso sería o máis perxudicado. Non é un tema afortunadamente que afecta a saúde humana, pero sí é un reto sanitario e sobre todo un reto económico importantísimo para un sector do mundo rural como é o porcino. Como vedes, Manuel, que nesta crise de momento vos reveledes os cazadores, neste caso, como imprescindibles para conter esta ameaza? Vamos a ver, eu creo que é importante destacar, nesta situación, digamos, dous apartados. En primeiro lugar, unha vez que chegou, que xa está, desgraciadamente, en Cataluña a peste porcina, pois, lógicamente, hai que diferenciar a parte do foco, onde se registrou este brote, que todo apunta, que parece ser que veu derivado dun alimento de orixe animal en un bocadillo, é dicir, a peste porcina non saltou de Francia hasta o parque de Conserola en Barcelona sin deixar ningún positivo polo camiño. Polo tanto, todo apunta que o traslado foi, unha vez máis, en este mundo globalizado a través dos humanos. Pero unha vez que xa está aí, lógicamente hai que diferenciar dúas partes moi importantes. Primeiro, un núcleo onde se registra a infección, que, dito sea de paso, era unha zona excluída a caza, e onde, polo que menos comentan os compañeiros de Cataluña, pois estaban en torno a 14 xabarís por hectárea. Eso é unha densidade altísima. Pensar que unha hectárea é un campo de fútbol e 14 jabalís nun campo de fútbol é unha densidade moi alta de jabalís, o que, sobre todo, e casi seguro, favoreceu, unha vez que ese jabalí se infectou, esa propagación entre os xabarís. Aí, en esa zona cero, nese perímetro de seguridade, non se pode actuar ca actividade cinexética. De feito, está prohibida, igual que o senderismo, os ciclistas, está prohibido o acceso. Claro, pero Manuel, moitas veces ti nos has contado como precisamente o xabaril é un animal listo, oportunista, e se refuxia precisamente nesas zonas onde o animal sabe que non se caza para ir a por comida, non? Como parece que foi este caso. Por eso pedíamos que, aparte de onde xa os cazadores estábamos facendo o esforzo de caza, eran esas zonas onde a actividade cinexética é inviable por motivos de seguridade e porque é imposible practicala, aí era onde demandábamos e seguimos demandando actuacións distintas para controlar esa densidade de jabalís. Como, por Senón, non exemplo, facemos nada, porque se aí non se pode cazar. Un exemplo é este, é dicir, aí había que haber baixado esa densidade de xabalís, a imaxe está vendo como acceden aos basureros, e os animais aí encontranse como pez en el agua. E se non se baixou esa densidade, ahora mesmo temos un problema serio que é que, al final, mira con que baixa. É dicir, que a peste porcina que se carga o Produto Interior Bruto ahora mesmo de un porcentaje moi alto de cataláns e de traballadores cataláns. Manuel, brevemente, que pasaría se chegara aquí este gromo? De chegar aquí este gromo, a actuación da Administración ten que ser exactamente igual ou moi parecida a esta. Primeiro, intentar minimizar o gromo e perimetralo e facelo o máis pequeno posible, e segundo, nos arredores, que era a segunda fase que che quería comentar, é onde sí que hai que actuar con forza e con enerxía na actividade cinexética para baixar sí ou sí o número de xabarís. É o que hai que facer, intentar minimizalo. Esperemos que sean capaces en Cataluña de aislarlo, de que non salga dali, que sería o mellor para todos. Dentro do malo, sería o menos malo. Sen dúbida ningunha. Manuel Martínez, moitas grazas sempre por atender a chamada do termómetro.